por terras de Valdeorras periódicamente, ter unha presencia constante porque efectivamente esta comarca xeográficamente está lonxe da capital e por lo tanto temos que estar nos próxima a ela, non? E a verdade é que non pode haber quizás mellor colofón o día que acudir a un acto destas características, acudir a un lugar como Bolo e acudir a recoñecer o traballo ben feito dos profesionais, das profesionais os que hoxe vamos a distinguir, vamos a recoñecer efectivamente por o seu extraordinario traballo e, por suposto, a labor das administracións implicadas en todo o turismo. Bueno, cando se hai uns anos faláramos de Valdeorras como un destino turístico, pois ao mellor podíamos pensar que estábamos fabulando, podíamos pensar que efectivamente que estábamos falando de cousas que realmente non teñen ningún sentido. Sin embargo, sí que estamos falando hoxe de que vamos a recoñecer unha actividade real, un distintivo de calidade, é dicir, vamos a recoñecer unha actividade que está medida en canto a súa calidade e por iso é recoñecida e vamos a facelo nun territorio que ten moito de turístico. Quizás hai uns anos Galicia, salvando un pouco a costa, pero como quedaba tan lonxe, era difícil que fora un destino turístico. Evidentemente, moitos son os factores que cambiaron desde a accesibilidade hasta o propio desenvolvemento da sociedade e hoxe estamos justamente cambiando ese chip e hoxe quizás o turismo se está inclinando dunha maneira moi importante hacia lugares como Galicia e atestiguan precisamente eso o noso querido conveciño, o noso querido veciño da rúa, Xosé Manuel Merelles, brillante director de turismo e que eu lle teño que agradecer como presidente da Diputación a súa labor, o seu traballo dende que é director, antes tamén, pero claro, non tiña esas responsabilidades e tiña menos poder, agora ten un poquinho máis poder e máis diñeiro, por eso lle temos que tirar da carteira, non? Non fai falta eso, porque a verdade é que Xosé Manuel, cada vez que lle pedimos algunha cousa, efectivamente a fai. E, como os demais, sabemos o que decimos que a Ourense, a provincia, non lle sobra nada e que todos os recursos que se traian para aquí son benvidos e, por suposto, todo o turismo que se pode atraer aquí, toda a actividade é ben recibida.